cuidado, é que cando me din de subir unha tarima, cóstame, pero subo. Home, non vou negar. Sendo bailarín... Sempre levas os nervios no estómago. Sí. Sempre. Cantas veces me teho aguantado nun bolo a de misar casi 2 horas. Buh, o que te espera. Este non foi ao programa teu. Café, enchufa o micro. Nas redes sociales conóceme como Mamatopa. Seguro xente... Angie, cala, que ainda non te toca entrar. Cando levamos uns cabatas de máis que dormimos no coche. Dormimos e fodemos. O xa desvelaste así todo. Ten os pollóns que ten abaixo, tamén os enseñou ali no Canta Claro. Del creador de Se consume cada 15 días, non? A comida, que volvo a repetilo, a pizza. Como era, Angie? El que quiere la receta... que pague vídeo, ves? ¡Dámosle un fuerte aplauso a Miki y Angie! Ahora sí yo. Joder, dame mucho. Nueva temporada, ya empezó. ¡Dale, play! ¡Dale, Angie! ¡Vamos todos! ¡Arriba! Ya está, Muy bien, gracias chicos, que después sacamos los pasos prohibidos. Un aplauso, por favor. Bueno, gracias. Ay, que xa me tirado el micro. Bueno, podedes tomar asiento e ahora sí, vamos a deixar a cunachada que xa se ven e vamos ao que vamos. Que a xente quere saber, hai que cantar claro. Hoxe vamos... Bueno, tranquilo, Miki, mi madre, por favor. Miki, Compórtate. A ver. Con acoller as preguntas, hai que ser profesionales, A cunachada está ben. Pero agora hai que ser serios. xa non vas pa aquí, No, eu quedo aquí, eu quedo neste No, sitio. Miki. A ver, Miki, ponte ben. Bueno, ahora sí, vamos a empezar. Que tal, como estades? Ben, Vedes con ganas de cantar claro? sí. Sí. A min gustame moito facer o que fago normalmente cando entrevisto a xente, porque a min gustame, detrás da comedia, detrás da parodia, gustame moito conocer a xente, non? Por exemplo, xente como a vos, porque eu normalmente traigo as entrevistas preparadas, pero gustame facer un pouco de improvisación, non? E houve unha serie de acontecimientos que pasaron entre onte e hoxe que eu tiña gana de falar con vos, non? Antes de empezar cas preguntas. Eu sou unha persona que me gusta sacarlle humor a todo, gustame moito facer comedia, porque creo que nos tempos en que estamos fai falta. Como dixo ao principio, se alguén quere preguntar algo, levarme a contraria, levantade a man. Non vos van a dar a razón, pero vos levantade a man. Chegaron unha serie de comentarios, xa, a ver, no canal que temos, onde Canta Claro, e máis estes días, que eu levaba xente ao meu programa para rirme deles. Eu creo que vos sabedes a diferencia de rirse con alguén e rirse de alguén. No. Non sabe a diferencia? No. Sí. Ai, sí. Sábela. Sí. E a mí me dixeron que eu me ría, neste caso de vos, non? Que eu vos traía aquí para rirme de vos. Entón eu quero facer unha pregunta diante, inda que houbera unha persona sola, e sí que me gustaría que me dixeredes se vos en algún momento, porque vos xa estuvestes comigo 2 veces, Sí. fixestes unha entrevista comigo e depois ti viñestes a cociñar a miña casa. Sí. Vos pensades que en algún momento eu me rin de vos? No. Como creedes vos que eu vos tratén? Ben. Ben, perfectamente. En algún momento notastedes... No. Bueno, pois eu con eso xa quedo contenta. Vale. Porque eso, non? Porque hai xente que non sabe diferenciar, non? De rirse de alguén ou a rirse con alguén. Eu, no meu caso, eu xa vos seguía de hai moitos anos, eu sempre me rin con vos. Claro, Porque a mí claro. me gustaba o que facíades. A vos gusta bailar, e bailades e listo. Claro. A vos gusta e Exacto. non lle facedes daño a nadie. Nadie. O que lle guste que mire, E o que non queira mirar que se vaya. perfecto. É normal. Sí, non? Claro, claro. E que pensades vos, porque vos tedes moitos seguidores, que pensades da xente que vos pon comentarios en plan insultándovos, ríndose de vos? Esa xente que? Esa xente, po meu visto, eu paso dos comentarios, é xente, eu que sei. O sea, pero dache igual ou che A chega... min dame igual, Pero afétache. No, antes sí, agora non, eu paso. Pero porque a ti gusta o que faz. A min sí. Claro.
E non consideras que estás E facendo... divirto-me o que queira facer eu, a miña maneira. E haberá xente que lle guste, que non, o sea, Claro. vos pensades que o facedes ben e xa está. Dicía moitas veces, o que queira estar no noso Queira vernos plus, que nos vexa, que non que yo que nos queira mirar, que nos mire, yo que non, que collo o avión e que se vaya. Sí, a mí Claro. pareceme perfecto. Que non, creo que non hai necesidade de andar insultando nin nada. Claro. Bueno, pois iso é o que quería aclarar antes de nada, non? Que isto é humor e que fai falta hoxe en día. Pois a mí gustaríame que a xente vos conocera un pouco máis como personas que sodes, porque ao final somos todos personas, Claro. todos diferentes. Claro. Como vos conocestes? No 2018. Non, porque son preguntas que... Non, se a gente ten algunha pregunta en plan... Non, porque eu, cando vos empecé a vir, teño moitas preguntas. E se a gente ten preguntas que quere saber, eso, como vos conocestes? Eu con un amigo de Fisterra, pois decidimos, a través dos grupos de WhatsApp e máis do Facebook, Sí, fomos hasta Chantada a conocer unhas amigas. sí. Por lo Facebook. Sí, por grupos de WhatsApp. Pero estaba ela. E o meu compañeiro, o meu amigo, pois xa foi xa asunto a súa amiga, e a súa amiga pois, presentoume a ela, nunha festa aí en Chantada, Sí. en agosto. E que? E aí, pois, fomos pouco a pouco, de amigos, Amor, O amor. e pois foi un flechazo, démonos o número de teléfono, fomos falando. pouco a pouco. Pero foi un flechazo. Sí. Sí. Pero canto, o sea, ti conoceste la enchantada, e canto tardou en vir ela para lá para sé? Pouco, Habería que nos conocemos, morreu a miña sogra en 3 ou 4 meses. Morreu a nai de Miki, eso Sí. mo contardes. E marchou a vella e entrase ti. Claro. A ver, Sí, en cambio, non había sitio na casa. A ver, E eu iba a ir para a Chantada, pero mi que non me deixou marchar. porque claro, a tua nai fixeche todo, non? A comida e tal. Claro. Tua nai cocinhaba, che eso. Sí. E dixeste, e agora que me vai a vir a cociñar? Non, que veña Angie. prácticamente ven o enterro e xa quedou. Cociñando. Sí. Levamos 7 anos É como é, xuntos. E o ano de casado. Hai unha frase que di, non, un polo que sale e outro polo que entra. E xa está. Máis ou menos. Por que, o sea, desde que vos conocestedes, canto tempo pasou hasta que empezastedes a facer vídeos bailando? En que momento dixestes, a bailar en internet? Xa empezara o antes, Sí, Sí. ti solo, eu solo. pero non tiñas éxito. Eh? Facíache falta un gogó. A ver, os cantantes guais teñen gogós. A mí xa me gustaba xa desde pequeno. Bailar. Exactamente. Pero ibas a clase de danza ou algo? De baile gallego? Prácticamente Bailaba bailaba aí do rumbo. Bailaba nas festas. YouTube, poñía as cancións e bailaba. Cando era pequeno, Sí, 10, 15 anos, pois iba a festas a bailar que me gustaba. sí. Entonces a partir de aí empecé a comprar eses o que había antes, o VHS. Como? Esos, Cintas. Sí, cintas. Compré en cintas, miraba vídeos. Sí. É que hai xente, hai xente nova aquí, non sabe o VHS. Eso- Agora pensan que é unha enfermedade sexual. Sí, tal. E pouco A xente confunde conceptos, Miki. Tal que Sí. eles pensan explicar, canta claro. Antes non había tanto youtuber. Non había YouTube. Antes Pero non te lís. A ti gustaba che bailar e facías vídeos solo. Cando entrou ela en escena? Cando morreu tu nai? Sí. Entrou en escena porque despois, antes de que fallecera, Sí. eu promocionaba. Pero non iba adiante iso. Hasta que decidín Incorporar a Angie. hasta que decidín, pois... Pero por que, o sea, o por que dixestes, vou non subir a internet? Por que dixestes, vou a subir os vídeos a internet? Porque ti querías ser un influencer deses. Porque a xente se publicaba no Facebook. Claro. E entonces eu decidín, pois vou montalos Pois, por que non vou eu tamén, é verdad? Por que non? E ela, cando lle dixestes, mira, quero que bailes nos vídeos, ela que dixo, ti estás mal da cabeza. Ou dixo chi sí, Quedou un pouco cortada. quedou iso. Sí. Pero é que empezaste a subir vídeos e vías que a xente flipaba. Cada máis, cantos máis vídeos subíamos, boa, Máis xente, máis seguidores e máis todo. Claro. Pero a xente molabas máis ti que Miki. Ti facías un pouco de sombra, non? Home, cando empecé a bailar con Miki,
os seguidores foron subindo, Claro. Eu me acordo veras un vídeo que daba la volta. Ti te acordas que faláramos que tiñas o legging transparente? Ese che vía todo. Sí. A xente é unha porca. Sí. A ver, sí. Ese sí que colleu Ti éxito. un vídeo normal. No, a xente, véselle todo. 1 millón de reproduccións. Vas toda tapada, non che ve ninguén. A ver, as estadísticas están aí. Alba, ese sí que colleu éxito, Sí, Me cago en Dios. Píase todo o cu. Pero ti dache igual. Viuseme a tanga, non A sei. tanga, é verdad. Pero o legging xa estaba gastado. Este día estaba todo transparente. E o meu marido non me dixo nada. Pero logo Eu ti, non me- ti cando... Hasta que vin o vídeo non me fiquei. Pero ti... A ver, eu non me estou enterando. Cando vin o vídeo dixen, ai, virgen do... Pero mira, ti cando sube o vídeo, ti non o ves antes. No, Ti súbelo ao carallo. pero víaseme por diante, yo cu víaseme por detrás. A ver, normalmente o cu está por atrás. Claro, pois eu non mirei un vídeo por trás, que se vese Claro, o ti vídeo... que viene por diante. Joder, é tan lógica. Déxame sacar a diadema este que te traxe Depois o vídeo en internet, bueno, pasaron a non sei a canto toda España. Fixose É viral. parte de Chegaría a Portugal. Suiza. Se fixo Dios viral. mío. Bueno, entonces, eso, vos empezaste a facer vídeos bailando. Conste que eu empecé con peluca. Con peluca. Como con peluca? Pero non entendo eso, conta eso. Que antes o pelo un pouco máis corto, ganchaba unha peluca que comprén para disfrazarme de Drácula en Halloween. Como? De Drácula? Aí, Pero Drácula- antes da pandemia. Pero Drácula tiña pelo largo. Pero Drácula tiña pelo largo. Comprei unha peluca sí, para facer de Drácula para Halloween e usena para Pero bailar. isto non sabía, A xente isto non sabía. Xa, O sea, a ver, para. Ti compraste unha peluca para ir de Drácula e dixestes vou a facer os vídeos bailando ca peluca de Drácula. exactamente. Os dentes nada. Os dentes de Drácula, joder. A min aquí Drácula, peluca de Drácula non me sona, Ti sabes que no programa que tú viñeu da Calleja estaba Drácula presentando. Sí. E Miguel Lago, digo, os dentes, para, vale, Drácula. Sí. Bueno, é que, dixestes, a peluca ten éxito, vou a deixalo pelo largo, non? Claro. Sí. Vai, ó. Sí. Vos dixeno de coña, Fixeno para imitar a Michael Jackson. Ai, esperade que a peluca era para imitar a Michael Jackson. Exactamente. E facía os pasos e todo. Más o menos sí. Bueno, máis ou menos. Sí. A ver, non é Michael Jackson. Non, pero máis ou menos... Está morto tamén, Sí, ó. É que vine iso de Drácula? A peluca. Sí, pero por qué? Porque Que ti empezastes a facer vídeos ca peluca. Claro. E mira que a Ao casualidade... principio de todo, Ao principio de todo. Pero mira sí. que a casualidade, que eu isto non iba a contar, pero que chegaron ao bar, así sin eu dicir nada, e non sabedes o que nos pasou aí Carballo a semana pasada. A semana pasada esta xente foi a Carballo, pero non sei se fostes a facer un bolo ou ao vos por vos. Fomos... A dar unha volta. Exactamente. Bueno, pois a Miki atacoulle unha persona con peluca, non? Unha travesti. Como? Unha travesti. Un home vestido de muller. Como? A ver se vai ser un VH desde ese só. Pero ti como sabías que era un travesti, ó? Home, porque... Porque hoxe día non se sabe, Había eh? sido pernas. Como? Sabía de... Así de pernas. Así de pernas había E tiña así unha con raza. E calzoncillo. tiña yo- que? Calzoncillo. Calzoncillo. ya. Pero eu agora non podo poñer un calzoncillo. Pero eu podo poñer un calzoncillo máis unha muller. Bueno. Pero que, a ti conta, que lle fixo? Vos se sabedes en Carballo, non pasa? Sí. E que lle pasou a Miki? A Esa tipa empezou ya... Ah, non, a tipo non, era un tipo. Ou un tipo empezou ya a atacar ao Miki. Pero como é E o atacar? Miki quedou bailando e eu marchei po baño, para non lle atacar a tipa. Ai, mi madre! Pero que me consta que me pesou non lle tirar ali a peluca e tirarlle ali todo, Ti mira como é o ponto, que ela quería lle atacar a Miki e ao final querías lle atacar ti. Claro. Pero porque, pero, tipo que te vai? Pero menos sabía se era un tipo ou unha tipa. A ver o que era. Pola costume que teño de bailar cas seguidoras. Pero por ti pa que eso- lle bailas que estás casado? Claro. Ti non sabes que non. Joder, é que non hai un home normal, nada.
No, porque casáronse. Vos Sí, en casastedes en junio. Sí. Sí. E eu dixen, joder, que claro, ahora estades casados, ahora eso no. Era un baile. Me da igual. E dixo eu, pero Miki, para que lle fostes a bailar que era un home? Non, era unha muller. E di ela, igual, ainda que fora unha muller, non se baila ni quen. O que quera bailar que pague, non se baila gratis. Claro. A ver, en que quedamos? Non, é que xa me Claro. perdo. Hai que seguir cas preguntas. E íbamos preguntar, cal foi a anécdota máis graciosa que vos pasou? Esa. A de Santa Comba. Que vos pasou en Santa Comba? O fin de ano. O de que? O fin de ano. O fin de ano? Dixeron yo Miki, suba a tarima, eu non fun, va. Ti quedaste no coche, non? Sí, eu ya Estaba vero. cansada. Ah, foron a Santa E Comba. o listo do meu home, quitar chaquetas e poner na tarima. E vai unha tipa, unha loca de Carrizal, colle as chaquetas. De Carballo. Unha seguidora. Tamén, a ver se era o outra bestia aquel. E estivo ao baño, cando Pouco salía vías, tipa, cas chaquetas. E quitoulle unha a outra, un abrigo de 200 pavos. A chaqueta de traxe é máis a parca. Libabas dúas chaquetas. Mas colleu da tarima, así... Ti libaba a chaqueta do traxe e mala parca por riba. Exactamente. Cal era de 200 euros? A que leva, a A que levou parca. a tipa. A parca. É tipo que lle compras unha parca de 200 euros. Ainda non compro eu. Compro ya dun euro. Home, dun euro non hai. Dun euro non hai. Dun euro non hai. Pero a chaqueta quedas sin ela. Sí. Pero eu preguntei a anécdota máis graciosa, A min gracia non é que me roben unha parca de 200 euros, non me fai gracia ninguna. A mí tampouco, É que a mí xa non me rouban, porque eu non poño as chaquetas na tarima nin a orden, Pero dixenche, a Non, anécdota máis graciosa, non, a anécdota máis graciosa. Esa graciosa non é. Tedes que ter anécdotas que vos pasaron. E pois anduven intentando buscar e topén a tipa esa... E nada. Non... Nin tiña peluca, nin tiña parca, nin nada. Por lo menos conseguín a chaqueta de traxe. Ah, bueno, de traxe sí. Sí. Dicía pero yo, Miki, a chaqueta miña teño aquí na cona. Jesús, maldito. Dixen yo, onde lle botar esa chaqueta ao meu home? Teño aquí na cona. Ah, pero dixo chala, sí. Sí. Así E mesmo. fostes a mirar? Pero fostes a mirar? Que lle mire Dios que a pico. É moito. Eu teño que falar dun tema, porque hai que falar dun tema, porque é que a xente, elas cojones, o carallo, rouban unha parque de 200 euros e anda risa. Víctor Sabarís. Que pasa con Víctor Sabarís? Que conste que estuvemos outro día con el. E fixamos as paces. No, ese home, xa sen, porque, mira, o rollo foi, eu chamei a Víctor Sabarís para que viñera dar o discurso de fin de ano, no, Sí. como é, o discurso do rei. E ben, Sí. é un tipo que quería vir ao Canta Claro, que levábamos un mes rompendo os collóns, que quer ir ao Canta Claro, xa virás, só, cando teña sitio xa virás. E viu que fixen o vídeo con Víctor Sabarís, Sí. e foi de listo, e chamou a Víctor Sabarís, e chamouvos a vos para facer un vídeo navideño. E vos non sabíades nada. No. Levouvos a traición con Víctor. E vos eso, cando chegastes ali e vistes aquelo, é unha burra tamén levou. A burra non a vimos, pero salimos do vídeo. Pensaba, estaba no vídeo que salía con a burra. Saliu, pero non a vimos. A burra andaría facendo ali por trás da casa. A burra salía no vídeo porque Sí, era salía, como o burrito salía. sabanero. Claro. E vos cando chegastes ali e vistes a Víctor, flipastedes. Quedamos cortados. Sí. E el tamén se quedou cortado. Normal. Tamén. Porque vos andades insultando polas redes sociales e chamándovos de todas. Por qué? Porque el pensa que vos... Mal vos... desentendidos, Alba, mal desentendidos. Xa o sei, pero hai que explicalo. Vos, o sea, os primeiros que vos fixestes virales en internet fostedes vos. E pos saliu el. Sí. Pero ele agora pensa que vos lle estades jodendo o traballo a el. Instagram é moi grande. Jefe, séntate, carallo, deixe de encordiar. Entón, por que empezou a polémica con Víctor Sabarís? Por que vos levades mal? Por unha confusión que hubo dunha actuación. Sí. Empezou por aí. Sí. Pero unha confusión por qué? Porque pensábamos ir a topalo nun sitio, pero fallecera o pai. Ah, non foi. Non foi.
E fostedes vos no sitio E dele. depois atopámoslo noutro. No, estábamos contratados nós e el. Estabades os tres contratados nun bar. Sí, E el non foi porque lle morreu o pai. claro. Pero vos sempre, E depois- sempre cando conoce a ela, morre xa nai. Cando conoce a Víctor, morre o pai el. A ver se nos morre a todos os xilgán. Casualidades. A minhas casualidades estas non me gustan. Fostes ali, e el non apareceu porque morreu o pai. E que morreu o pai non foi. E depois ela engañouse de sitio. E fostes a outro bar. E Casa el tomou Pilar, mal. Tomou mal e picouse. Pero non estou entendendo nada. Ves? Explico outra vez. Para hablarme levantan la mano, por favor. Vos ibades a actuar un paz con el. Non fui. A un bar, a un bar. Bueno, a un bar, a un local. E el non foi. Entonces fostedes a outro. E pois vimos Pero por que noutro. fostedes a outro? Por que el non estaba? Ele estaba tamén. Pero non lle morrera o pai. Pero Fran, e eu equivoquei-me de decir Casa Laura, era Casa Pilar ou unha cousa des. Si, algo deso. É algo aí a xente gravaban a nós, gravaban el, pasaban as gravacións e houve un jaleo que nin eu me explico. A gente se está enterando. A ver, espera. Quen é o ganador do Rei de Comedia? Dadelle un aplauso. Bunha alianza con el. A ver, tes unha pregunta. Non? Pregunta. A ver. Vale, pero que estaban gravándovos a vos no mesmo local, a vos máis a Vítor Sabarís. Exacto. Sí. Vale, ahora entendido. Pero non lle morrera o pai. Pero foi antes. Foi antes de... Sí, Ai, antes. creo que Sí, xa sí, estou antes. entendendo. Para. O Claro. sea, Primeiro fomos- antes de que lle morrera o pai, fostedes a un local. Sí, Sí. Vos. E vos gravaron a vos. E a Sí. ele os gravaron en outro local. claro. E fixeron como un montaje, entendo. Claro. E o puxeron o día que iba de sair que el non estaba porque lle morrera o pai. Sí, e despois a xente tamén... lle Bueno, a dixo- culpa da xente, ao carallo. Sí. A xente, Acabamos a antes. xente é moi trivitiva. Como? Moi lista alguna. Triviquida. Sí. Define triviquida. Dixeronlle... No, a min explícame triviquida. É bilingüe. Dixo Bilingüe. Ela é Ah, bilingüe. no, esperade, que vai a... que isto xa me contar a min. Que ten Angie? Ten un pouco de bilingüe. Escuitaste? Se come as palabras. Poxe, vai a ti bilingüe. Miki dixo que Angie é bilingüe. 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 Sí. Pero bilingüe que é? Que a veces di unha cousa, monta unha palabra por encima doutra. Eso non nos digas ni de broma, chaval. No, espérate, no. Non direi ben dito as palabras, pero non é así como distino. Pero, no, a ver. Bilingüe, A veces de decir canta claro, me equivoco un supoñer. é que dis? Digo canta claro, Ou Clara canta. Bueno, é igual. ou canta parvo. A veces di unha palabra que non é. Pero iso non é bilingüe. É o idioma de Angie. Aí, dádelle un aplauso aquí a... Como é? Casa Currumedo, non? Era algo así. É unha casa rural aí abaixo. Bilingüe é o que fala máis un idioma. Por exemplo, ti és bilingüe tamén. Eu. Sí, falas. Ti non falas castellano máis gallego. Ti falas castellano tamén. A veces mezclo. Bilingüe. Sí, castellano Bilingüe con de toda a galego. vida. A veces castellano, a veces gallego. Pero se ti a veces Más falas... castellano. Ti, se a veces falas castellano e a veces falas gallego é porque sabes dous idiomas. Claro. Iso é bilingüe. O que fai ela é outra cousa. Ou non, a definición non a sabemos, pero é equivócase nas palabras, coño. É que Pero queda ben, bilingüe a mí gostame. E dixo a rapaza disléxica. Non? Levanta a man. é que nos confunde cando Que se confunde, pero non, pero é Non, nos dislexia. confunde a nós cando cambia a palabra, que non é. E tamén se confunde a ti? No. Non. Me costa entenderla. Non, a min tamén, Me costa. Aí a veces cando vexo os vídeos, era un vídeo, como era? O que iba de Son Paz Ruín. Como era? Si, E como era? eu non dicía ben o nombre do Paz. E este, pa non sei que, sempre estaba o condutor por detrás. O condutor. O rompe palabras. O rompe palabras.
Eu lío-me. Eu agora mesmo non che podo dicir agora, non me sale agora que palabra podo interpretar, pero sen que... No, pero eu teño visto moitos vídeos de cando fai as recetas e tal, e unha vez dixo que iba a facer chester de limón. E dixo, pero loco, sí, ainda me acordo, eu fixera un vídeo a ela, e dixo, pero sacar un tabaco novo de limón. Chester de limón, ainda non me acordo. E unha vez tamén dixo, Ai, sí. é que aquí era. Aquí era o chester. Como lle chamaban ese do limón, pastelicio? Pastel. Pero non era tabaco, non? Non, Eu dixía chester de limón, e logo sacaría o tabaco. A ver, rompe palabras, a ver como le chamaba. Non será que comemos todos os días? Non será que comemos todos os días? Que Sí. O que se vías ti que comprábamos no Eroski, Rosco de... Roscón de limón. chester desos que había. Non, chester, non! É igual. E outra vez dixestes, ese vídeo fora viral, sé que es quer. Sí, Sé iso é o que lle digo. Vai, enfocan, era estrachatela. Hasta nin eu son capaz de dicir. Chama ya como de chester de limón ou algo así. Estrachatela. Non era estrachatela, era como era. Ya Magdalena. Chescase, No, cheesecake, Cheesecake, é verdade. Eu dixía, sei que es queres. Mira que fui viral, Eso foi moi viral. Pero que a ver, aquí, claro, escríbese shaker non sei en que. El dixo, sexquer, de limón. É bilingüe, claro. Mira, vamos a... Bueno, entón, Víctor Sabarís. Que? Porque liámonos o palancre. Mortal. Mortal. Acabo comigo. Pero por que, Pero ao final, vos levades ben, vos levades mal, que Que a conste- xente di que quere con ela, Que conste que el tamén a veces se traba, falando. No, aí el xa pasa de bilingüe. No, a ver, Tuvemos que facer, non sei, pero 6 ou 10 tomas para brindar, para beber. Para brindar o Pero eso ano foi, novo. pero ele Hoxe era, día. pero ti non entendes, Miki, eso non era porque lle salira mal, ele é porque quería seguir bebendo, digo, unha toma, outra, claro. Vos pensades que vos facedelo mellor que el, Bueno, cada un, no seu estilo, claro, el non cociña, non? que sepe un, non? Pero o que sen é que queresme facer a competencia. Como? Queresme facer a Pero a competencia. xente di que quere con ela, eso é verdade. Non, Eu estou casada, pero non, E se Ya que estuvera solteira non quería, vai tó. Il cando vera a súa puta bola lleva a miña, pero con a personaxe. Pero ten cosecha propia, É que me importa a miña, tamén la teño eu. É un par de ferraos, É un par de ferrados. Ferraos, Pero que tío, elo. Ela, Tes ferraos? Tirei Ves cantas liras alá. as leiras e a casa enchantada que me deixaron os meus pais. E tes unha casa enchantada? Sí. É porque estades alá e non enchantada. Porque así temos máis cerca o hospital. Pero logo enchantada non é hospital. Enchantada non é hospital. Mm, En Lugo. No, hai En Lugo hai hospital, sí. En Si, Monforte. tens que ir a Lugo. En Monforte. A Lugo Pero vamos diste, temos máis cerca o hospital, pero logo vades ao hospital asiduamente. Cando estaba o meu sogro, íbamos moi a minuto. Teu sogro pai dela. Sí. Sí. E cando estaba o revirado tamén. Eu quería vos preguntar eso. Eu quería vos preguntar eso, porque quedou así unha cousa no aire do revirao e nunca se soupo nada. Vos sabíades quen era o revirao? Ninguén sabe quen é o revirao. Pois estamos cansados De facer vídeos... Joder, vos conocedes Pero a cansados filla de Angie? A Verónica. A Verónica. Un aplauso a Verónica tamén. Non pudo estar hoxe aquí, por que non sabemos. Pois o revirao era o home, bueno, o mozo de Verónica. E a veces bailaban os catro. Agora daste conta. E Verónica tiña un can. E chamábase Sí, o Verónico. Non se romperon a cabeza. Morreu. Morreu. Sí. Quen? O can. O Verónico. Pero o revirao tamén. Sí. Non ves que estás matando a todo o mundo?
Pero é que eu pregunteime moitas veces, porque unha vez me acordo que subiras un vídeo que decías, doulle algo a cabeza e morreu. O revirao. Diría que tiña un tumor e que morreu. Prácticamente, Sí, no, eu non sabía. conducía unha moto. Como? Prácticamente, el conducía unha moto. Sí. Un día, por desgracia, pegouse un hostia, Ca moto? claro. E abriu a cabeza. E Ah, operouse, depois quedou aí o tumor. No, o tumor xa o debía tirar antes. pero iso que fui no hospital en Chantada ou en Seo? Monforte. Un forte. Non me gusta ese hospital, A mí ese hospital non me gusta. Porque, a ver... O sea, él iba na moto. Metiuse unha Bueno, hostia. máis ben non sei se o operarían en Santiago, A pirar en Santiago. Sí. Pero él iba na moto, levou unha hostia na cabeza, pero non morreu deso. No. No, pero quedou... Porque despois, cando operaron... Xa lle dixo o médico en 5 anos, se che volve a remonecer, olvídate. Rebomenecer. O tipo tamén, cuidado, Ti tamén lle das, Renacer. Renacer. Puxo tumor. clínica, puxo todo deso, pero nada. Pero que puxo? Química. Química. Ah, daría de quimio. Iso, que... Mira, eu se algún día teño un accidente deses, a mí mídeme a ver, Porque nin río que me digan a química desa, o carallo. Pero non é un chiste, Cousas que pasan. Non, nin pasan. Meu pobre, Xa, pero... É máis, joder, Verónica, pasou no mal. Sí. Levaban tempo xuntos. Máis afectoulle 3 anos ou 4, Como? Que máis afectou o fallecimento do seu abuelo. E depois... Que ela afectoulle máis o do abuelo. Sí, O seu do teu pai. exactamente. Que afectoulle máis que o do... E tamén o do mozo, pero bueno... É máis malo do can. Máis o do abuelo porque foi o que a criou. Ah. É malo can. O can tiña como un fillo. No, Porque- a xente escojonase, pero é verdade. Non ves que escojona? Ela, os animales tenos como fillos. É como que Sí, sí, no, aburreron É todos. como ahora ten o... É que ela non é bilingüe, ela non é... A chavala esta non é bilingüe, porque eu antes coiteina falando castellano abaixo e non entendía un carallo. Estás escojonando. ¿El perro se ha muerto también? Mira, el perro. Mira, desde que empezamos a falar, morreu. El perro. A nai de Miki. O pai de Angie. O can de Verónica. O riao. Espera que non lle dea mal a alguén aquí hoxe. No, alguén morre. O que yo? Ai, espera. Tino Barros, un aplauso. Agora vai me decir, estou morrendo, teño un cáncer. No. Ai, no. Quería vos preguntar, negocios tendes? Negocios non. No. Pero quedou- Funerario mío. Muerte feliz, podemos chamar. No. Jodida pero contenta. Sí. Muertes felices, jodida pero contenta. No. Podía ser. Pero non vos bueno. planteaste de ir a bailar en enterros? Espera, que está dudando. Que Pois xa nos sepas, contrataron, que Bueno, sepas que nos Sí. chamaron máis de unha vez para ir a facer actuacións a funerario. a velorios. A velorios, Pero de quen? Eu Non que sei. sei. Pero chegaste a ir? Non, Desde cando se fai festa nos velorios? Aquí no, pero en Estados Unidos fan uns banquetes que flipas. E van todas con pamelas e todo. No, sí, Nós non fomos porque xa sabíamos que era un cachondeo, Que era macile. Claro. No, pero non ves como é a xente. Pero vos, ao final, tedes máis sentido que a xente que chama. Claro. Porque vos non iríades. No. No. Que falan por aí atrás, Pero falade para todos, Aquí non hai deso, señor. A xente rica antes contrataba as carpideiras. Como? A xente rica antes contrataba as carpideiras. Que é eso? Claro. As plenideras. As Como? carpideiras é xente que lle chora nos entierros ao rei. Para non chorar, Ai, Dios mío. Pode ser. Pero ahora con cartos compras e todo. Xa ves. Que pasada. O sea, pagarlle a xente para ir a chorar. Nunca vi semejante cousa. Eu tampouco, Pois, sí. É a primeira Bueno, e agora a xente paga por ver as pixas e as tetas e todo. Me cago en Dios.
Quero chover. Nunca vos dixeron se tiñedes OnlyFans? No. Non, No. pero sabes o que é, non? Eu só intentei descargar, pero non... Non descargas. Non Non te recomendo. intentei unhas cantas veces, pero me salía todo en inglés, a traduccións todas en inglés. Bilingüe. Dixe a Rayala. E despois volvino tentar outra vez, nin polo rollo do móvil, O traductor. nin polo Google, non fun capaz. Pero para que queres descargar eso? Para poder meter vídeos e intentar sacarlle algo de beneficio. Pero ti sabes os vídeos que tienes que subir, non? Ela sabio. Ti sabes os vídeos que hai que subir aí, non? Sí. E di que é? Ela creo que descargou, Non, no. Mas ben... Igual non me Se me equivoco. falas dos vídeos... Dernudos ou toda desa mierda. Como? Dernudos ou... Dernudos. Castetas ao aire, capirucha. Ai. Dixome antes abaixo unha tipa que lle chamén unha cousa rara aos pollóns e se dixome picha. Picha non é raro, picha é o raro que dixeres ti, como me chamastes? Picha. Non, picha. Pixa! E non sei como se lle di en galego. Pixa! Picha. Pirola. Pirola. En gallego pirola. O rabo! O rabo. O pene. Ten moitos... Como? Que dixo por aí? Que máis dixeron por aí? Aparato reproductor do home. Tan fino! Tan fino el! Que o José Luis! De que estábamos falando? Che conto unha cousa? Conto que queres? Que A ver, sepas o que vai que montar o fixemos Miki. bailes, fixemos recetas. E nos comentaron unha cousa que me deixaron de pedra. Facer vídeos porno. Pero eu non che estou falando do OnlyFans, é que non sabe o que é. OnlyFans, cajo un diola, é que teño que explicarlo aquí. OnlyFans é facer vídeos sin roupa. Dernudos. Desnudos. Carallo. Carallo. Claro. Eso dixéronvolo. Pero... Pediron uns moitos vídeos disso. Meter unhas caretas ou algo así. A peluca aquelas. Terá la agradada. Sí, e a careta de Michael Jackson tamén, que unha vez se fun a carnavales e me subín ao palco de xe e depois len ali un Michael Jackson que quedaron de pedra. O único que non ganen o premio, pero por menos se disfruten o día. Tes unha careta de Michael Jackson. Pero en que momento? Ainda non conocerá ela, pero... No, si... E ti que opinas disto? Que non me conoceu a mí. Que foga ninguén. Tempos pasados. Dille, eu non quero saber nada. Eso. Pero... Falar del presente, del pasado fuera. Eso, pero que dixésteme, queres que che conto unha cousa, o sea, vídeos desnudos. Pero chegáselos a mandar? O que? Vídeos desnudos. Non, pero unha vez, pois, fixen un vídeo en gallumbos. Cacareta de Michael Jackson. Cacareta posto. Non che conto nada. No, a mí agora me deixes, sí, ahora conta todo. Cando non che conto nada, cando fomos a Muros, por 20 euros, quitou o pantalón e quedou un calzocillo. Estaba eu ese día. Sí. Teño un vídeo, non estamos nós, Manolo. Cobra 100 euros ou 200, me cago. Home, é que... Non podes cobrar o mismo... Non fui solamente en Muros, fui en algúns sitios máis. No, ao final saquei. Pero ahora vai dicir, no, tamén saquei un calzoncillo. Sí. Eu xa sabía. Sí, mira o rabo, sí. Ai. Pero en serio. Nun momento dado... Nun momento dado, fomos a facer un bolo a Noia, o de... Sí. O do floro. Sí. O furancho do floro. Sí. Claro, non saquei uns calzoncillos, pero se me había un poquinho...
Salíache polo lado. Se me fui un pouco a puta para fora. Era de bilingüe. Alba vai dar. Como morro a chover. Mi madre. Era Vero. Sí. Pero iso tens que cobrar máis, joder. Chao. 20 euros. Polo menos cobra 200, animal. Polo menos recuperar os cartos da parca aquela. Claro. Joder. Vamos a seguir, porque senón... Vale, Non me dá conta, pero depois, cando me dixo Floriño, me quedé... yo... Oxe, non saca a gaita aquí, Se saca a gaita, pasade polo menos un sombreiro que ximos eu, creo. Joder. Pero, a ver, é que vamos aquí xa unha hora, seguramente, dirá, este non nin baila, nin acaba, nin nada. O de comer. As recetas, só, que senón xa é que todo a comer, todo son pixas e de todo. O das recetas de cociña. Por que empezades a facer recetas de cociña? Dame por ali. Porque baixaron un pouco As visualizacións. os Pero bailes. cando baixan as visualizacións, a pixa. Ti cando ti ves alguén en Instagram que sube contenido normal e de repente ves un día un vídeo, unha foto das tetas ou do cu, dis, están baixando as visualizacións. Claro. Ves? Ti sabes. Por iso fixeras aquel vídeo que se che vía todo, non? Sí. Ves? E subín as visualizacións. E logo non subín. Subiu o éxito. O éxito, claro. Eu unha vez estaba facendo un baile, somente tiña uns pantalones vaqueros, sin camiseta, e claro, tampouco tiña os calzoncillos. Tampouco. Ao final non era unha vez nin dúas, E por un pouco que se me viu a raja do cu. Non, ti di cu, que xa total. Pois xa me fixeron unha chea de comentarios. Normal. Que pasada. Que pasada. Pero estábamos falando de cociñar. De cociñar. Xa o cu xa está. Vale. E os calzoncillos tamén. Oxe traes, Bueno, non? Traes, oxe. ben apretadiños, que se me marquen o paquete. Ai, Dios mío. Que ibas a decir algo, non? No, Por que empezaste a facer vídeos cociñando? porque me... Porque che gusta. Claro, Dixestes, vos vou a subir. claro, E a xente gustáballe. claro. Bueno, e agora, isto é Tamén sério. o inventei eu, Que? Tamén o inventei Todo eu. quer levar o mérito dos calzoncillos, de todo. Queres o cachafán? Eso. Explica ahora cachafán, porque a xente quedou... Cachafán que é? De bilingüe tamén. É Pode ser. que todo quere falar ile, facile todo. Todo a idea dele. Claro. Por eso sou un maestro. Pois, así todo teso. Maestro, Por iso a ver, son maestro, maestro. pon aquí escuela. E vai, voulle dar o trono meu tamén. Aplaudidelle. maestro, Ten o ejo subido, Pero ela... Díjoche unha cousa. Ela ten máis protagonismo que ti, Iso jódeche. Di a verdade. Carallo. ¡Vaya aí! Vouche dicir unha cousa. Ti é o maestro, pero ela é la jefa Angie. Eso, la puta ama. Que farías ti sin ela? Que che iba a facer de comer? Alá non hai telepisa ni nada, Alá non é nada. Oye, chamaba a la tienda todos os días, traime una pizza. La pizza, perde pizza son. Sen. Que sabes facer? A ver, Hago unha tortilla de vez en cando, pasta, macarróns, espaguetis, Pero iso entra... pim pam. No, pim pam non me vale. levo 7 anos Patatas contigo, fritas. ni fixaches unha Único- tortilla, ni... Único, E a verdade, non fixo nada. Non fixo nada. único é lentejas e caldo, que non... É máis elaborado. É máis condimentos. Claro. Non... Leva máis tempo. Claro. Me levan moitas historias e... Ingredientes.
Sí, sí. No, eso non. Se espero por ti que fagas o caldo, pero toda a mañá que acabo o mique co caldo, o espagueti. Mira, e cal é... Eu vi os comentarios, non, cando che poñían tal, e a xente... Ti que pensas, non, cando... Que é un pouco que che pregunten antes, que pensas cando a xente se pon ca túa comida, que dicen esa comida é unha merda, esa comida non se pode comer, esa... Estaban as potas feitas un cristo. A ver, as potas estaban queimadas, Sí. É igual, a comida faina, non? Facían ben que sabe. E cómela. E comémola. Un pouco de sabor aquí mau, pero... Olha só, non te pases. É que é chulo, É chulo demais. Pero o tipo. tiñas que dicir faina ti. Eso, mañá facía comida. Agora quedas sin comer. É como torras a pota e os macarrones. Mando-te para a ventana a ti e a pota. Pero ti, eso, ti cando a xente che comentaba eso da comida e tal... Porque ele comía e a comida está boa. Hasta que unha vez dixo que tiña Hai mosquitos. que meter menos a la comida. Hai sal, pero Menos sal. está boa. Ti cómela, non? Claro. Sí, pero depois teño unha resaca. Pero que lle metes? Pero non entendo da resaca ca comida. Pero que lle mete alcohol? Sal! Sal, que a veces que lle vai sal demais. Pero que ten que ver iso ca resaca? Porque depois teño sede. Como? Que ten sede bebe. Mai madre, a mí eu os chistes estes non os collo, E decides que o meu da vaca é malo? Por exemplo, fago unha pota de macarróns con carne e ele come 2 ou 3 días. Nunca dixo que estaban malos ni nada. É todo para ver iso É chulo como que... cando dixeron, eu non sei como mi que come eso. Digo, eu, pois está bom. A xente é inútil. Se os que meten eses comentarios non saben nin facer un ovo, seguro. Claro. Envidia. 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 E dixo mi que, pois, que ben sabe a tortilla ou... Hasta incluso un día oín a un comentario, dicían, os huevos dicían moi amarillos. Como? Huevos Os huevos das pitas ou da casa, que eran moi amarillos. Porque son de Madrid E e nunca viron unha dicían, galiña. é que saberedes vos como son os huevos, só que algún ainda non sabe como é o huevo da galiña. É verdad. Claro. Porque ese seguro que era un de Madrid. Claro, eu fago a E lá non hai galiñas. Nacen os ovos no supermercado e son blancos. Pero tedes galiñas na casa? No, pero compro yo ali a veciño. Pero ahora tedes que ter cuidado con eso, Logo. Porque Ai, a verdad que o saliu- virus das galiñas. Sí, que agora teñen que estar encerradas. Os virus. Sí. Sí. Agora teñen que estar encerradas as galiñas. Sí. Bueno, aquí máis. E por que decías que se consumían cada 15 días? Eso. Ahora conta, non, porque se consume cada 15 días. Xa che comentar da outra vez. Sí, pero a xente non estaba. Non vas a comer, se por exemplo como unha tortilla un lunes, non vou volver a repetir a semana siguiente outra vez o lunes a mesma tortilla. Teñen que pasar... Como? A como cada Porque- 15 días. Sí, ten razón aquel chico. O Rubedo. Casa con Rubedo era, non? Il ten Unha a casa dieta. con Rubedo. Ten unha a casa con dieta. Rubedo alquiler. Hoxe come macarrós, mañá tortilla, pasado calamares, Dieta pulpo. mediterránea, non? Dietas diferentes. Dieta diferente. Tiene una lista de dieta. Pero tes un papel, un Excel. Claro, merluza, todo eso. Pero por que cada 15 días? Non pode ser cada 14 nin cada 16, ten que ser 15. Sí, porque unha veces é a como frita, outra veces é como cocida. A tortilla. Sí. Eso tamén dicían a pregunta como se facía a tortilla cocida. E digo, válgame Dios, non sabedes cocer os huevos e as patacas. Depois apelas os huevos, lávalos, pícalos, botarlle aceite e cómelo co pataca. É tan difícil. É tan difícil. Pero é tan difícil. É que non ves, é a xente de que non sabes coseñar. Claro. Non sabes máis que argiñano, porque eu, fritida e cosilla tortilla. Claro. Eu só pensei que había unha modalidade. Diferentes. Cada 15 días. Este colleu co rumbo cada 15 días, no caralho.
E Tamén despois... pode ser cada semana, pero se faz cada semana, cansa. Claro. Aquí, Pero eu si Variar. teño que... Espera, a chica este ten unha pregunta. Como é o teu nome? No, pregunta no. Dijiste que hay una forma de tortilla. Sí. Vale, ¿y las tortillas que se hacen las patatas de bolsa? ¿Cómo? Patatas de jamón, patatas de cebolla, Pero eso patatas... non é tortilla. Buenísimo. Pero eso non se chama tortilla, eso chamará así outro, será de bilingüe. Que se puede hacer la tortilla con las patacas que se compran. De bolsa. De bolsa. Las esmagas bien Ah. y mezclas con el huevo. Y Pero haces como una esmaga? tortilla. non serán as largas. Pero esmajar en callejo. Las patacas que se compran de bolsa. Eso son as largas. Las magas. Claro. Bueno, yo... Así a forras de pretir as patacas e a forras de Pero todo. eso Me cago en Dios. Eso ten que saber como a porcallada. Compras unha bolsa de patacas. Maio. E se metes Doritos tamén. Bueno, Doritos no, patatas de jamón, ahora hay patatas de cebolla, con sabor a cebolla, que le da un... A ver, yo nunca... yo la probé una vez. Tortilla bilingüe tamén. É de bilingüe a tortilla. Sí. Pero yo la probé y está buena. Pois mirade, agora no Canta Claro, no meu programa, agora estrenamos un novo apartado, que ainda a ver se Manolo sube o vídeo de YouTube, a ver, que se chama Cociña Claro con Angie. Exacto. Pues que pruebe a hacer ese... Un aplauso, Cociña Claro con Angie. E no primeiro capítulo vais ver a Angie cociñando comigo unha tortilla. Cando Sí. vexades como me quedou esa cociña. Ya. Eu non sei se esa E os tortilla... perritos calientes. Ai, eu os perritos calientes, de verdad. Mi Dicho madre. 20 veces, Mi madre. Eu non sei se era cocida, Eu da fritida... a tortilla al bus. A mí, eu cando lle dixen cantos ovos te fan falta, e cando me dixo que lle facían falta 9, 8. Sí. Eu dixen, a ver, eu creo que son moitos. Claro, fui dar volta, 4 quedaron dentro, 4 foron por fora. Cando fixade o vídeo mi máis a tortilla. Pero despois, no, subí un cacho dese vídeo ao Instagram, e houve unha persona que me puxo: espero que esa comida se pudera comer e non a tirarades, porque non está o mundo para tirar. Que pasou con esa tortilla? Comémola. E logo non a levaste para casa? Sí. Levámola para casa, comémola que boa estaba. E os perritos calentitos? Tamén. Estaban vos? Estamos. Sí. Mi má, Tenéis que probar esa tortilla. Y hacerla... pero estamos buscando xente que veña a cociñar con ela, ven tío. Ay, no. Ai, agora falaste da tortilla, agora tela que facer, Non, pero dixemos que iba a vir co jefe do local, con Nando. Nando, Sí. onde estás? Cando veña xa... Ahora xa está o lío feito. Y lo que puedes hacer con patatas de cebolla, de jamón, las patatas... Calquera día facemos unha tortilla de gominolas, Sí. No. Tenéis que probar. Hai diferentes mezclas de tortilla. Pero en que momento empezamos a falar de recetas de cociña? Bueno, pois vamos, facémola un día en directo, con todo o público facémola a tortilla. Con chorizo, con espárragos... Un día eres lobo e o día seguinte estás falando de modalidades de tortilla. A ti que te contestaste, Salva, cando te poñeron Eu puxenlle, a tipa puxome, sabe Dios que fixes con esa comida, que esa comida non se pode comer, porque a tipa dicía que esa comida non se podía comer. Hasta Nada, con siguen salchichas. falando das patacas. Hasta con salchichas se pode facer unha tortilla. Con salchichas tamén. Combine Pois ti podexelle contestar, que pena que non a viñeras probar, ó. Ai, pero traémola, para que probe. Eso dixe, se queres vir ao programa, probas como está a tortilla. El que quere la receta. Que pague vídeo. Que ibas a dizer? Se pode ser que esa tortilla con pouco de mojito. Tortilla con mojito. O sea, con juguito ese do huevo cru. Ai, si está boa. Jugosa. Jugosa. Pero ti non dixestes mojito. Mojito. Dixo mojito, dixo mojito. Dixestes mojito. Mojito, sí, me equivoquei. Ao final tamén é de bilingüe, loco. Será con mollo. Con mollo que se deixa por dentro, non monjito. Bueno, Dille aí. É un mollo. No, el di o jugo do ovo. sí. Cruda. Sí. Está. A mí gusta a tortilla cruda.
E que salga así cando corta, subo por fora. Sí. Non como ela, que cando lle dou voltas a sartén, ven todo por fora. Eso non. Eso non. Bueno, tamén tuvo máis éxito. Sí, no, hai que subir o vídeo. E mira, outra cousa, porque claro, son dudas, non? Dudas que se pregunta a xente, iso por que empezaste a bailar, por que tal... Por que? Non me acordo, na pandemia. Alguén, cando fui da pandemia, había vídeos deles. Sí. Na pandemia, Sí. así, él así. Pero dos Así. que están aquí, estou preguntando dos que están aquí. Vos recordades que ela na pandemia dicía que as mans había que lavalas con ajo oxigenada? Sí, elegía. É aguardiente ou E algo así. aguardiente, non, aguardiente estaba inventando ti. Ai, eu nunca digo. Pero non era con ajo oxigenada, era saginada. Agua oxigenada. Ajo oxigenada. Pero ti contalle a xente por que decías eso, porque a mí contástesmo. Claro. Dicía Porque eu antes- lavar as manos con agua oxigenada ou lejía. aguardiente. Pero por que decías eso? Para dar máis portonismo a la gente. Pero é aí onde iba a chegar eu. Ti lavabas as mans con ajo oxigenada? No, eu lavabas con agua e xabón. Como lava todo o mundo. Claro. É que, tío, ao final... E eu cando empecé a facer eso, a xente comentario por ali, por o outro, por o outro. Pero ti non ves que ao final és máis lista ti que todos os que poñen os comentarios? Claro. Eso sí. Sí, porque a xente ríase de ti. Ai, tan boba como vai a lavar Claro. as mans? Pero eu son a máis lista que eles. Porque ti sabías perfectamente que eso era mentira. Claro. Facíalo pola comedia. Claro. E o desenlace de toda a entrevista, que é aí ao punto final onde vamos a chegar hoxe, é vos sabedes que o que vos facedes é tamén comedia, facedes humor. Claro. E vos sabédelo. Sí. Vos sabedes que tedes esa parte... Claro. Sobre todo ela. Sobre todo ela. Era máis de cómica, eu son máis de... Ti eres de bailar. máis calada, eu son máis aberta. Bueno. Aí dis, aquí o que enseñou a pizza foi ele, E se non preguntalle aquí a xente do público, quen é máis aberta? Angie ou Miki? A ver, por da miña parte vas tomar polo cu. No, pero a mí gustame que dixas eso, porque a xente, ao final en Instagram ou nas redes ou tal, ve xente como a vos, ou xente en general, ou a min mismamente, xente que non me conoce, di, este é un ignorante, este é un non sei que. Sí. Sí. E digo eu, lío os comentarios e digo eu, pero vamos a ver, ó. Se ainda son máis tontos que a min, ó. Eu son a lista que cobro os cartos e viva a miña vida. É tomar polo cu. É que é verdade, é que ao final, a donde quero chegar eu, cando lle fago entrevista a xente como a vos, ou co Sí. Vítor, xente que fai este tipo de parodia, non? Porque me din, non, é que te aproveitas da xente retrasada ou da xente que ten minusvalías, dixo que agora a xente médico e diagnostica Sí. enfermedades por Instagram, non? Sí. E dixo, non, a xente non ten nada, a xente sabe, fai o que fai e dai o seu toque de humor Claro. e punto. Haberá xente que teña algo, outra xente que non, pero non por facer o que se fai hai que andar por internet insultando a xente, todo o mundo No. ten Claro. a súa parte cómica, sube vídeos e ti non lle faz daño a ninguén. No. E xa está. É como dixen eu desde o primeiro, que queira mirar, que mire, e o que non, fora. É como diría Que colla a maleta, fora. É como diría o vosso amigo, como di Víctor, cajetera. Ese carretera, casocha propia. Se acabou! Se acabou. Como está guai, non? Acaba a entrevista dicindo, como diría o noso gran amigo Víctor, hai que tener un día Víctor aquí, Trémolo a bailar, non? Víctor baila. Algo. Sí. Está facendo un curso. Ai, fixo Está facendo un curso para ser DJ. Sí. Arremedoume a min nun vídeo. ó. Como? Arremedoume a min nun vídeo. Arromedoume. Espera, bilingüe. Que diron a min un No, vídeo. para, que está dicindo Tino Barros que esa palabra... Que diron a min un vídeo. Arromedoume. Arremedar. Pero que significa? A de palito palo. Como? E eu collín a Copiar. escoba. Copiar. Copiar. É copiar. E fixen copiar. o caballito de Copiar. palo. E el quixome copiar, pero non deu. Puxo a escoba.
Eu cando o vin dixen, pero isto ignorante, non me sabe remerar. E ainda fai o vídeo. Mándame seguidoras a tope. E dime, mira, Angie, pero tú, que dir deste vídeo? Digo, eu dun payaso que nin me sabe copiar. E falo mellor ti que el. Estamos dicindo que non se insulta a xente, e xa que máis payaso, ignorante, E que vos parece? Non, agora para acabar a entrevista tedes que facer un baile final. Hai que facer un baile final para cerrar a entrevista. Vale. Vale, que vos parece? Van a bailar unha canción que o día que viñeron a gravar o de cociñar dixeron que estaba na súa top 10, non? De listas de reproducción, é unha canción non a escoitar na miña puta vida. Hai pouco que saliu. Sí. Entreme hoxe que fui ao Benidorm Fest. Sí. Entón non hai tampouco que saliu. Aún hai un ano. Hai un ano. Non hai tampouco. Pero para ao final de esa entrevista hai que dicir unha frase que di moitas veces Víctor. Boa, eu que sei. Pero como era a frase? Agora fuíseme da olla. Antes de Non me decir acordo. carretera, decía... Normalmente sempre suele dicir acabou, sí. É verdade! E agora non lle queres copiar ti a él, E a motosserra, Pois, a non ser que a gente do público tiña algunha pregunta que diga me gustaríame saber isto. Non. Quedou claro do apoio, do consello e todo. La tortilla. Sacáis la tortilla. A tortilla temos que subir o capítulo, a ver se... No, pero la que digo yo. Ai, vades a facer a tortilla de Ruffles. Sí, de patatas compradas de la tienda. Vale. Pero patacas de fritidas de... Ese é ben fácil de facer. Tirar as patacas... Xa nin frites patacas nin nada. E agora... Botas as patacas na sartén, bates o huevo e botas É tudo por diante. No, tienes que botar las patatas en el huevo primero. Sí, Ah. No, pero eso está buenísimo. Probad. Ah, espera, Juan Meniño, tengo outra pregunta. Ahora non me levanto máis, ven? Tes micro. A mí Claro, está... Nosotros en la casa. Quita aberta, jolín. Podes traer a corona tamén. Quería propoñervos que fajades vídeos de desayunos con Ani, aparte de comidas. Desayunos? Claro. Poden dar moito tirón tamén. Desayunos por qué? Porque así é máis contenido para Instagram. Pero se desayuno é pouca comida. Se faz un brunch. Que sepas que estuve a punto de facer algo de Herbalife. De Herbalife? Para. É como é. Para, que tipo de erva? É cando dicía Pero que tipo de erva? Pero Herbalife, que erva? Batidos. batidos. E tamén clavallín eso. Sabes Para, non, ao final non acabamos hoxe. Sabes cal é a mellor receta para adelgazar? Sí. La dieta do cucurucho, comer poco e joder mucho. Mi madre, sabías todo. Eso dicía eu. E dicíame moitos seguidores, Angie, oi que toca que é sábado. Sábado sabedete, camisa nueva e a echar un polvete. Espera que ali teñen outra... Pero espera, antes de preguntar. Acabas de dicir que ti traballastes en Herbalife. Algo sí, 6 meses. Pero antes... Pero Herbalife, calo. O dos batidos. Ah, Os dos batidos. porque pensei que era de Herbalife. Pero aí tamén traballaras algo, pero vamos a contar, non? Todos tú. Ti tamén traballas en Ti tamén traballas en Herbalife? Pero de fumar? Pero de fumar? eu fumo, non fumo. A ver, fumos ou non fumos? Pero dos batidos? Pero iso, a ver, pero iso era todo unha estafa. Ainda se venden, Pero é unha estafa. En principio tomaron por eso, pero depois o Pero a xente presidente... adelgazaba? A xente adelgazaba? Sí. Angie, ti probástelos? Non o. Sí que povaches. Sí, próbalo, pero non adelgazas, pero porque cansouse. eu son unha chica de comer. E para tomar eso non podes comer. Podes comer, pero tens que ter unha dieta moi blanda. Claro. Moi blanda. Lechuga, Desayunas tomate. con Herbalife, Claro. cenas con Herbalife. Sí. E a comida
Pois unha Herbalife. sopiña, algo Claro. plancha, ten que ser todo cocido, Aí está, todo. comes con Herbalife, O señores domingo, se Herbalife, queres, señores Herbalife. E o comes unas salchichas O domingo, cocidas. se queres ir unha tortilla, pois como queiras. Pero o domingo te enches como un animal. Depois, pola semana, cero, comes blando. Non me está gustando Herbalife, No, gastas os cartos e depois é unha persona como a min que, Que non é barato, que lle gusta comer. Non é barato. Non é barato. Non é barato. Aí Non, está, ó. estafa. Cada batido, creo que... 20 euros serán ou 80 máis. pavos, ou así. Cada batido. Creo que sí. 20 euros. Pero moi barato estaba Igual che vale os 40. Santa comba. Pero logo non te sale máis barato ir ao gimnasio. Claro. Santa comba. Comer máis fruta. Hai que comer fruta. Exactamente. Bueno, vamos a bailar ou non? Vamos. Cando que irades? Bueno, pois isto, como diría Víctor, acabouse. Acabouse. ¡Carretera! ¡Vamos a bailar! ¡Vale ahí! ¡Dale un aplauso! ¡A Miki!